Neste vídeo imos ver como facer unha translación dun punto ou doutro obxecto na dirección dun vector. Imos comezar poñendo o obxecto que queremos trasladar, por exemplo, o punto A que se atopa na posición 3,2 do plano. Agora imos xerar o vector, a terceira opción empezando pola esquerda, na que queremos mover o punto A. Para isto, imos seleccionar o primeiro punto do vector vai ser o 0, 0, e o segundo vai nos marcar desde o 0, 0 a dirección na que queremos mover A. Por exemplo, se o queremos mover dúas posicións á dereita e unha cara abaixo, seleccionaríamos a opción 2 menos 1 para este segundo punto. Unha vez que temos o punto que queremos mover e o vector que nos dá a dirección na que o queremos mover, imos a esta terceira opción empezando pola dereita e seleccionamos a opción translación. Primeiro seleccionamos o punto que queremos mover e a continuación o vector na dirección que queremos mover. Desta maneira quedanos trasladado este punto A a A', que é como lle chama este novo punto, e con isto remata a translación de A. Se quixésemos trasladar a outro tipo de obxectos, funcionaría de forma moi parecida. Por exemplo, imos probar un triángulo, poñer este triángulo, por exemplo, e imoslo trasladar na mesma dirección que nos apunta o vector U, neste caso. De novo seleccionamos translación, seleccionamos primeiro o obxecto que queremos mover e despois o vector. Se quixésemos movelo respecto a outra dirección, podemos mover o vector e, como observamos, desta maneira quedan entrelazados os obxectos uns aos outros e xa vemos que se despraza todo en relación ao vector que xeramos ao principio.